Bos días. Me piden que fale dos orzamentos 2012 e me parece que o máis importante que podo dicir eu é a visión global dos mesmos sin entrar tanto na componente técnica de máis baixo nivel. A hora de facer unhos orzamentos, efectivamente, vamos a distinguir un par de componentes. Por un lado, a componente meramente técnica de facelos e por outra parte, a componente política. Ben, e ademais, a hora de facer unhos orzamentos hai que ter en conta as dúas partes de que se compoñen. Por unha banda, os ingresos e por outra banda, os gastos. Cando se fan os orzamentos, o primeiro que deberemos facer son os ingresos. Para facer os orzamentos do ano 2012, os ingresos que se tiveron en conta foron os ingresos que se chaman de valores realmente recoñecidos dos anos anteriores. Con eso se elaboran os orzamentos, os ingresos para o orzamento do 2012, cos valores realmente recoñecidos dos anos anteriores. Ese é unha componente meramente técnica que nos dá, en este caso, o interventor do Concello. Evidentemente, podemos subir os ingresos se queremos, podemos pintar nos orzamentos máis ingresos, pero nos estaríamos enganando. E terá seguramente consecuencias futuras. Nos, a hora de facer eses orzamentos, pusemos os ingresos dos valores realmente recoñecidos dos anos anteriores, que nos deu directamente o interventor. É dicir, a hora de facer os ingresos do orzamento do orzamento 2012 son estrictamente técnicos no apartado de ingresos. Por outra parte, os gastos. Evidentemente, volvo outra vez aos ingresos. Os ingresos, desgraciadamente, non son tantos como nos gustaría. Son poucos. Estamos nunha situación delicada, nunha situación económica delicada e, por tanto, eso donde se nota precisamente nos ingresos que pode ter unha administración pública, neste caso o Concello de Gondomar. Con esos ingresos temos que asustar os gastos. E aí sí que hai unha componente técnica, outra vez unha componente política. A componente técnica é, temos que gastar o necesario para manter o persoal do propio Concello. Iso é meramente técnico, é dicir, o que nos costa o persoal se pon como gasto. Por outra banda, temos que poñer o gasto corrente do Concello. A hora de poñer o gasto corrente, optamos por poñer o gasto real. Podíamos poñer outro, como se estivo facendo todos estes anos atrás. Se poñía outro. E logo que pasaba? Que chegado o final de ano non podíamos pagar os provedores. Por provedores tan simples como o propia Fenosa, que é a que nos cobra o suministro eléctrico para o alumbrado de Gondomar. Pois non se lle pagaba. E logo había que facer o que se chama un recoñecemento extrajudicial de crédito para o ano seguinte pagalo. Se había remanentes de tesorería. Nos optamos por non facelo así. O gasto corrente real do Concello foi o que se puso no apartado de gastos dos orzamentos 2012. E a idea é que eso quede para sempre. Todo o mundo sepa que ese é o gasto que hai. Evidentemente, tentaremos facer medidas para reducir, na medida do posible, ese gasto, o gasto corrente. Por exemplo, no alumbrado. Agora hai tecnoloxías, etcétera, que permiten facer. Pero eso é unha segunda parte. Eso vai despois dos orzamentos. Pero o que fixemos aí foi poñer estrictamente o gasto corrente que íbamos a ter. Que sí, que efectivamente é unha componente política, pero non deixa de ser tamén técnica, é dicir, isto é o gasto que hai. Co resto, a componente política que nos fixemos foi traballar en dous campos. Por unha banda, unha vez que temos uns ingresos reducidos, que son os que hai, que temos solucionados os gastos do persoal e que temos solucionados os gastos corrente, o gasto de mantenimento do Concello, que nos queda? Pois partimos de dúas premisas. Unha foi ter resolto, sin ningún xénero de duda, o capítulo de benestar social. E para eso, falamos co interventor e dixemos, mira, tes que solucionar o gasto social, é dicir, que non teñamos ningún problema. Por exemplo, no comedor escolar e na emerxencia social. Eso se cubriu incluso máis que o ano pasado, un incremento, porque probablemente que a crise tamén ocurra, isto é unha desgracia, que se incremente o gasto social. Bueno, pois nos, a hora de facer estes orzamentos, plantexamos cubrir
ese gasto social, que ainda estamos incluso pensando, ahora que estás rematando o ano, que incluso pode que sobre, bueno, pois se sobrou, mellor. E por outra banda, dedicar un certo diñeiro ao emprego. Cando fixemos os orzamentos non tiñamos claro exactamente como, porque tiñamos algunha idea, pero non somos competentes como administración local para facela. Pero, bueno, foi o que deixamos un pouco de diñeiro para manter para o emprego. En concreto, estamos gastando en algunhas cousas, pois, por exemplo, probablemente teramos que tirar de aí para os auxiliares de policía, e outro sitio onde tenemos onde podemos tirar desa partida é para o obradoiro de emprego que se suscitou a través da Mancomunidade. Teremos que facer unha aportación, pois tiraremos tamén desa partida e poderemos facer ese obradoiro de emprego se non lo concede a Xunta de Galicia. E isto, en xeral, é o que fixemos cos orzamentos, é dicir, son os orzamentos de, digamos, unha economía de guerra, que lle chamo eu, é dicir, manter o nivel de servicio do Concello, e non dá para máis, concesións. Nos dicen que, claro, que non temos inversións, pois claro, que non temos inversións, porque todo o gastamos en manteros, porque non temos máis ingresos, o gastamos en manter o propio Concello. Evidentemente, sí que podemos facer inversións, o que pasa que vamos a considerarlo como mantenimento, é dicir, certos asfaltados de camiños, certos saneamientos que podamos ter, certos tramos, pequena cousa, pero eso o poderemos facer con cargo ao gasto corrente, pero eso o temos como mantenimento. E inversións, pois non temos. Que intentaremos facer? Pois, bueno, se en algún momento nos veñen diñeiro de outras administracións, o intentaremos levar a inversións. En concreto, saliu onte o plan de inversións da Diputación, pois tentaremos que todo ese diñeiro levalo a inversións, porque o resto o temos coberto, tanto a débeda, tanto o gasto corrente, tanto o personal, como o mantenimento propiamente do Concello. Con isto que conseguiremos? Pois conseguiremos ter, pois, máis ou menos sostibles, é dicir, poder pagar os nosos proveedores, poder pagar as nosas facturas, e, por outra banda, tamén estamos tentando ter un sistema, é dicir, que o gasto que facemos desde as concellerías que este justificado, que este feito antes, ou un documento que se chama a reserva de crédito, é dicir, comprobar que nesa partida hai cartos para poder gastar en algo que se queira facer desde as concellerías. E unha vez que se esgote ese diñeiro, pois non se poderán facer máis cosas, haberá que esperar o ano seguinte. Pero, bueno, estamos intentando ser escrupulosos no gasto para non pasarnos dos ingresos e poder pagar, por tanto, os proveedores. Estamos tentando conseguir que o pago aos proveedores se faga no que marca a lei, que son os 45 días, e non, como se estaba facendo ata agora, moitas veces chegando incluso ano e medio para pagar aos proveedores. Eso é o que plantexamos nós con estes orzamentos, é dicir, é unha xuntanza entre orzamento, ingreso, gasto, e, por outro lado, sistema de facer, é dicir, buscar un sistema que nos permita o pago claro e contundente aos proveedores, aínda que moitas veces sexa porque non se poden facer certas cousas que nos gustaría, pero se non temos cuartos, temos que estar en esta economía de guerra e manternos, e, dende logo, manter o Concello co nivel de servicio como se tiña ata agora. Moitas gracias.